Pontevedra xa celebra a segunda edición da súa Festa das Cunchas, unha cita coa que busca afianzar a súa candidatura como capital española da gastronomía. Porque é unha edición na que vamos a, de alguma maneira, insistir nesa candidatura de Pontevedra como capital española da gastronomía. Esta festa gastronómica que ten o marisco como protagonista comezou hoxe coa primeira proposta. Trátase do roteiro de tapas por unha vintena de locais da cidade. Ata o 9 de outubro ofrecerán aos clientes as súas elaboracións. 20 establecementos hosteleiros van participar neste roteiro de petiscos. É verdade que non é un número excesivo, tamén é verdade que acabamos de sair de verán, que a xente está a ter moitísimos problemas co personal e con a facilidade para acoller persoal ou non. A vindeira semana concentrará o resto de actividades. O día 6 celebrarase un dos actos centrais, a Batalla das Cunchas, un concurso no que varios cociñeiros profesionais da cidade competirán coas súas elaboracións. Ademais, dos 6 ao 9 instalarase unha carpa na praza do Concello, que acollerá o Mercado das Cunchas, unha das novidades desta edición. Aí estarán moi presentes esta banda de cociñas da que falaba antes, 8 cociñeiros e cociñeiras que en vivo, en directo, estarán preparando 4 petiscos, 3 salados e un doce. Outra das novidades é un circuito de orientación pola cidade. Serán 4 roteiros polo centro, a zona monumental, o río e o camiño portugués, nos que os participantes terán que resolver preguntas para completar o reto. Poden descubrir dun xeito diferente ao de pasear cunha guía turística, que precisamente ir descubrindos a partir deste proceso de gamificación que consiste nese circuito de orientación no que a través de preguntas e respostas que se van acertando, se vai avanzando e se vai competindo entre as diferentes persoas. As persoas que completen as 4 rúas terán un premio simbólico que consiste nunha consumición gratuita no Mercado das Cunchas. En canto ao Loureiro de Ouro, na súa segunda edición o premio recae na Escola de Hostalería Carlos Oroza de Pontevedra. Tomase o relevo do primeiro premiado, o barrio da Moureira.